Máxima alerta pola borrasca Joseph. Estas horas están sendo moi complicadas, sobre todo no interior da provincia de Pontevedra. Hai rebordamento dos ríos por mor das fortes chuvias que en algúns puntos chegan case os 120 litros por metro cadrado. En zonas como Vilaboa témese nuns momentos que a coincidencia ca preamar complique aínda máis a situación. Teñan moita precaución porque desde agora ata as 12 da noite agárdase o peor. Galicia impulsa a construción de vivendas. O obxectivo é chegar aos 10.000 pisos protegidos en 2030. A Xunta acaba de aprobar un investimento de 2.000 millóns de euros. A Comisión de Investigación do Accidente cuestiona a versión de Óscar Puente sobre as causas da traxedia de Adamuz. Apunta a unha soldadura entre tramos de distintos anos como a posible causa, o que choca ca versión do ministro que asegurou que na liña se levara a cabo unha renovación integral. Esta mesma tarde, Transportes cesou o presidente de Rodalías e un responsable do Adif. Boas noites, entramos na fase máis delicada do paso da borrasca Joseph por Galicia. Ata as 12 desta noite, as precipitacións seguirán sendo moi abondosas e o peor é que chove sobremollado con acumulación xa de máis de 100 litros por metro cadrado nalgúns puntos. 16 concellos de Pontevedra están en aviso vermello e toda a costa de Pontevedra, parte da Coruña e o oeste de Ourense con aviso de nivel laranxa. Nun instante percorremos as incidencias máis alentables en distintos puntos da nosa xeografía. Antes temos conexión en directo co 112 Galicia para coñecer os últimos datos. Marcos Araujo, xerente da Axencia Galega de Emerxencias. Moi boa noite. Hola, boa noite. A última hora, cal é o balance de incidencias ás 9:01 da noite? Bueno, o balance de incidencias durante o día de hoxe levamos 388 incidencias, moitas ou casi todas derivadas do temporal de agua que estamos tendo, dese nivel vermello, que afectou máis a zona da costa da provincia de Pontevedra do que esperábamos. Tivemos ao longo do día 2.200 chamadas, e a provincia que máis se mirou afectada é a provincia de Pontevedra, seguida da provincia de Coruña, sobre todo na zona sur. Sí, Marcos, en que puntos está agora mesmo a peor situación na nosa comunidade? Bueno, temos varios puntos onde estamos facendo seguimento. Temos 5 ríos coas súas estacións en vermello. Pois aquí temos na zona de Cuntis, temos na zona de Redondela, temos en Vimianzo e despois temos ata 21 ríos en laranxa. Estamos facendo seguimento de todos, hai desbordamentos puntuais, pero non temos, digamos, ningún tipo de incidencia de afección a persoas, incidencia urxente, nin a medios e infraestructuras, salvo algún anegamento puntual de algún baixo de alguna casa. Por último, Marcos, as próximas horas son clave no desenvolvemento desta borrasca. Sí, efectivamente, como ben dicía, xa chegamos en puntos a máis de 115 litros por metro cuadrado e agora a borrasca, digamos que pasa no seu frente final. Esperamos un pico entre as 11 da noite a 1 da mañán e a partir de aí que empece a remitir. É verdad que o nivel vermello se pasa a laranxa hasta as 6 da mañán na zona interior da provincia de Pontevedra e no resto da provincia de Pontevedra, salvo Pontevedra Rías Baixas que se quedan en amarelo, mantemos un poquinho o nivel laranxa para pasar a amarelo a primeira hora da mañán. Marcos Araujo, xerente do 112 Galicia da Axencia Galega de Emerxencias, moitas gracias e que a noite vaya o mellor posible dentro das circunstancias. Gracias. Gracias a vos, así esperamos. Imos xa con ese percorrido polos puntos máis afectados por esta borrasca. Comezamos en Cuntis, onde a poboación está pendente, Iván, da enchente do río Gallo e dos seus afluentes. Iso é, Pablo, situación complicada aquí en Cuntis, onde se chegou a desbordar ese río Gallo. Non o fixo, iso sí, no núcleo urbano, pero quedouse a rentes, a escasos milímetros tamén de desbordarse. Sí se desbordou un afluente dese río Gallo a uns 700 metros do balneario, obligando aos veciños desa zona a levar os enseres das plantas baixas ás plantas altas. A situación é tan complicada aquí en Cuntis que o alcalde chegou a pedir aos veciños que non saian das súas casas,
que eviten calquera desplazamento se non é estrictamente necesario. Todo isto antedí a imposibilidade dos servizos de emerxencia de que poidan garantir a seguridade nas vías de comunicación. E máis, o alcalde pide aos veciños que non poñan en perigo as súas vidas nin tampouco a dos profesionais dos servizos de emerxencia. Gracias, Iván. A última hora desde Cuntis imos agora ata Vilaboa, onde preocupa a enchente dos ríos Toxal e Río Maior. Desde o Concello alertan de que a situación é crítica e piden extremar as precaucións. Patricia. Sí, a situación é de calma tensa aquí en Vilaboa. Neste momento de unha mínima tregua, unha chuvia que leva caendo de xeito incesante durante toda a tarde. Hai dous puntos que preocupan especialmente debido a que o peor aínda podería chegar nas próximas horas. Esa estrada na zona de Bértola, por onde pasa o río Toxal, a estrada pasa moi baixa, polo que se ese río sae do leito sería necesario cortar esa estrada. Os servizos de emerxencia non lle quitan ollo. Outra zona que preocupa esta. Estamos en Santa Cristina de Cobres, a carón do Río Maior, onde está este colexio Río Maior. Vedes a ponte xusto detrás de min. Pasaría o mesmo se reborda este río, coincidiría ademais nas próximas horas a pleamar, podería ocupar toda a zona dos arredores do colexio. Isto chega logo dun día dignos do Concello, desde o Concello, que deixou un regueiro de incidencias, sobre todo por desbordamentos de regatos de ríos, caída de taludes e de árbores. Dende o Concello xa solicitaron que se declare a alerta 2 por si fora necesario máis efectivos e que mañá se suspendan tamén as clases. Grazas, Patricia. En Mondariz o que preocupa é o río Tea, Xoel. Sí, durante toda esta tarde os veciños deste Concello de Mondariz Balneario, tamén Mondariz, outros como Salvaterra do Miño ou tamén Ponteareas, por onde discorre este río, o río Tea, afluente do Miño, estiveron moi atentos porque o seu caudal durante toda esta xornada foi en aumento. Para que se fagan unha idea, este río normalmente leva un caudal duns 17 metros cúbicos por segundo, pois ben, coa precipitación caída durante este luns, o Tea puido multiplicar entre 10 e 20 veces o seu caudal habitual. Moita atención tamén, como dicimos, durante esta próxima madrugada, porque a previsión da EMET apunta a que nesta provincia de Pontevedra se poderían registrar precipitacións importantes en algúns puntos, o que podría contribuir igualmente a que continúe aumentando cada caudal deste e doutros ríos. Os avisos van continuar activos durante esta madrugada e xa se desactivarán ás 12 de mañá. Grazas, Xoel. Había case 10 anos que non se tiña que activar unha alerta vermella por chuvia en Galicia. O aviso afectalles a 16 concellos do interior de Pontevedra, pero, como ven, os estragos van máis alá. Chove desde a mañá cedo, pero co paso das horas o efecto da borrasca foise intensificando. Sobre todo, como estaba previsto, no interior da provincia de Pontevedra, onde moitos ríos saíron do seu leito. Así estaba o Verdugo ao seu paso por Ponte Caldelas. Rebordou en varios puntos do centro urbano e houbo que cortar os accesos ao paseo fluvial. O mesmo pasou en Cuntis, onde seguen mirando con preocupación o caudal do río Gallo e dos seus afluentes. Os veciños xa se prepararon para o peor. Quitei as cousas da parte de baixo porque xa estamos acostumbrados a que a chea que non é o primeiro ano que hai cheas deste. Neste punto subeu en aproximadamente media hora, subeu casi 1 metro, non, o caudal deste pequeno regato, e, bueno, é onde máis temos problemas. Tamén está habendo problemas no resto da zona urbana, que está subindo o caudal do río Gallo pois moi rapidamente. Tamén se complicou moito a situación nas últimas horas en Vilaboa. Os equipos de emerxencia non dan feito pola enchente dos ríos Toxal e Río Maior. Nos quisemos declarar o nivel de alerta 2 para poder, porque somos un concello pequeno, non temos moitos medios, poder solicitar, se fose necesario, tanto a Xunta como o Goberno de España, os medios que precisásemos. Así vai o río Tea, fora do leito, en Ponteareas e en Mondariz, onde anegou por completo a praia fluvial de Ceo. Aquí non só é o que cae en Mondariz Balneario ou Mondariz, senón todo o que ven arrastrado pois de Cañiza, Covelo, con tema de choiva, con tema de neve, con tema de xeo, co cal, bueno, aquí nos comemos toda esa auga. Impresiona o río Barosa o seu paso por Barro e tamén o Lérez. O seu caudal pasou de 77 a máis de 500 litros por segundo desde que empezou o día. Esa é a situación e, como medida preventiva, a Xunta suspendeu as clases e o transporte nos concellos máis afectados polo paso da borrasca.
Para os escolares dos 16 concellos en alerta vermella pola chuvia é o segundo día de suspensión das clases. O pasado venres a neve impediu a actividade lectiva nos centros educativos e este luns as fortes precipitacións volven deixalos nas súas casas. Haciendo sus quehaceres de la casa que me saben ayudar y de ahí un poco de leer, lectura nada más. A Comisión Escolar de Alertas obrigou a suspender as clases en todos os centros educativos e escolas infantís. Algúns permanecían abertos, pero coas aulas completamente baleiras. É unha decisión dentro do centro manter uns servicios mínimos. Entonces abrimos igual o horario igual dende primeira hora tamén ata tarde, donde vai haber unha persoa o conserxe e unha persona do equipo directivo pois para poder atender a cualquier persoa que poida vir. Como medida preventiva, a Xunta tamén cancelou o transporte escolar. Hai un risco que hai moito transporte escolar que ten que andar por estradas que son comarcais, que teñen unha peligrosidade, entonces hai un risco grande. Entonces, se o fan, lle para a seguridade dos chavales, o miro perfectamente. Pois sí, por precaución, sí. Por precaución, sí. Este inverno a meteoroloxía está alterando o ritmo escolar con xornadas na casa e moi pendentes das alertas. O presidente da Xunta apela á prudencia. Alfonso Rueda pídelles aos veciños dos concellos en alerta que sigan as indicacións que recibiron na mensaxe recibida por Protección Civil. Algúns concellos onde recibiron as persoas que vivían neses concellos un aviso do ESALER todas as prevencións sobre evitar desplazamentos innecesarios, alonsarse dos cauces dos ríos, nas zonas costeiras do mar, por suposto, mantéñense. En instantes estamos de novo ca última hora deste temporal Joseph que barre Galicia. Antes, precisamente, estamos ca actividade do Goberno galego que acaba de aprobar o segundo Pacto de Vivenda de Galicia cun obxectivo, o de acadar os 10.000 pisos protegidos no ano 2030. Para conseguilo, anuncian un investimento de 2.000 millóns de euros e crear ou manter 60.000 empregos na construción de novos pisos. O compromiso era que no 2028 o Parque Público de Vivenda en Galicia sumara 8.000 pisos, pero a Xunta engade a ese obxectivo 2.000 máis. O Goberno galego pide a implicación de sector e concellos nas medidas que van poñer en marcha para ampliar a oferta de vivenda. Desenvolver solo residencial que permita a construción de 25.000 vivendas, 20.000 delas protegidas. Impulsar a rehabilitación pública, pero tamén fomentar a rehabilitación por particulares. Nese plan van investir 2.000 millóns de euros, o 82% de fondos da Xunta e o resto do Estado e europeos. Alfonso Rueda destaca o impacto desta medida na economía e no emprego. A previsión é mobilizar, porque tamén vai haber construción en réximen de colaboración público-privada, 5.000 millóns de euros por parte de empresas, de particulares e creación moi importante de varias decenas de miles de postos de traballo mentras dure a execución de todas estas vivendas. O pacto inclúe medidas para facilitarlles aos mozos o acceso á vivenda en aloxamentos compartidos ou reservando para eles parte dos novos pisos protegidos, tanto en compra como en alugueiro. Galicia vai tomar medidas ante o acordo da Unión Europea con Mercosur. A Xunta vai poñer en marcha un plan de control sobre as importacións. Vixiarase o etiquetado, a trazabilidade e as condicións sanitarias. Ademais, o Goberno galego creará un observatorio de prezos e reforzará a promoción dos produtos galegos. Alfonso Rueda explicou que o obxectivo é dar estabilidade ao sector agrícola. Insistiu en que todos os produtos agroalimentarios que entren en Galicia deben cumprir os mesmos requisitos que os que se elaboran aquí. O Goberno Central creará 19 novas prazas de xuíces en Galicia este ano. Reforzarán os tribunais de instancia e outros órganos como as audiencias provinciais. Segundo o Ministerio de Xustiza, é a maior creación de prazas xudiciais nun só ano. Nos últimos 10 só se crearan na comunidade 21 prazas de xuíces. O presidente da Comisión de Investigación do accidente de Adamuz apunta á rotura da soldadura como causa principal desta traxedia en que morreron 45 persoas. Di que o colapso desa xunta puido provocar o descarrilamento do tren Irio e promete que chegarán ao fondo da cuestión. O presidente da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios cuestiona a versión dada polo ministro de Transportes, Óscar Puente. Di que todos querían que se remodelara por completo a liña Madrid-Sevilla e afirma non foi así. Exíxelle ao Adif que explique por que renovou uns tramos e outros non.
Todos creíamos que se había hecho una remodelación, una renovación integral de la línea Madrid-Sevilla después de 30 años de funcionamiento, y no ha sido así. Se han renovado los desvíos, que era una parte que por lo visto presentaba algunos problemas que podrían llegar a ser críticos, y alguna parte más del carrilaje y algún elemento más que vamos a comprobar. Co foco de investigación sobre o estado das vías, o ministro Óscar Puente admite que o sinistro foi nun carril novo que estaba soldado a un tramo antigo. Puente defende a súa xestión, pero dende o Partido Popular piden a súa dimisión e que Pedro Sánchez dea esta mesma semana no Senado. O presidente anuncia que comparecerá, pero no Congreso, e dentro de 15 días, o 11 de febreiro. Si alguien ha contribuido con su acción o con su omisión a causar estos hechos o a agravar sus consecuencias, que caiga quien tenga que caer. Y si soy yo, pues señores míos, pues tendré que ser. El señor Sánchez no le puede pedir a nadie que dimita por falta de gestión o por mentir, porque eso supondría la dimisión de él mismo, y él necesita un cortafuegos, que mejor que el polemista Puente, pues para quitarse él de la primera línea. O ministro Puente defende a súa xestión e cesa o director operativo de Rodalías e o director de mantemento do Adif tras as últimas incidencias ferroviarias en Cataluña. O secretario de Estado de Transportes di que son conscientes de que Renfe e o Adif teñen unha responsabilidade que asumir. En Cataluña estiveron varios días sen funcionar. Un dos incidentes máis graves foi a morte dun maquinista pola caída dun muro por mor do temporal. Os traballadores din que levaban tempo denunciando deficiencias. Máis problemas na liña de alta velocidade entre Madrid e Sevilla. Volveu romper unha vía a tan só 40 km do lugar do accidente de Adamuz. A circulación por ese punto ten agora unha limitación de velocidade. Esta última rotura, que se ven sumar a que Adif encontrou esta mesma mañá na provincia de Tarragona, e que mantén a circulación nese tramo reducida a 80 km por hora. Desde a Unión Europea, Bruxelas confía en que España investigará de xeito exhaustivo o accidente de Adamuz. A voceira comunitaria de Transportes aclara que eles non teñen ningún papel na investigación, pero que a Axencia Ferroviaria da Unión Europea pode axudar previa a petición das autoridades españolas. Non lle consta que ata agora se solicitara asistencia deste organismo. Desde Galicia, Alfonso Rueda pide ao Ministerio de Transportes claridade para darlles certezas aos viaxeiros do tren. O presidente da Xunta exixe que se poña fin ás dúbidas sobre o servizo. Introducir moitos temores. De repente se baixa a velocidade tamén en Galicia. Que pasa? Que non se podía circular esa velocidade e se estaba facendo, poñendo en perigo a seguridade dos viaxeiros. Non pasa nada. Mire, eu creo que non é dabondo. O goberno está intentando decir que con comparecer chega. Non, hai que comparecer e aclarar e non ocultar. O mal tempo está a provocar hoxe importantes alteracións no servizo ferroviario en Galicia. Renfe anunciou suspensión de trens e retrasos, especialmente entre Ferrol, Ourense e Santiago, así como medidas especiais para alta velocidade. O panorama ferroviario non mellorará en Galicia. Mañá martes Renfe activará un plan alternativo de transporte debido ao mal tempo. Os trens de media distancia entre Ourense, Vigo e Santiago contarán con autobuses como alternativa e algúns servizos do ancho convencional do Eixo Atlántico terán cambios de orixe ou destino. Os pasaxeiros poderán cambiar ou anular os billetes sen custo e recibirán avisos por vía SMS ou correo electrónico. Hoxe xa se registraron suspensións e retrasos. Adif anunciou a interrupción de trens entre Ferrol e Asturias e na rede convencional entre Ourense e Santiago, incluída a única saída diaria entre estas cidades. As conexións con Vigo tamén se viron afectadas e as liñas de ancho métrico Ferrol, Oviedo, Gijón habilitaránse autobuses. A alta velocidade tamén sufriu cambios. Os AVE e Avant entre Ourense e Santiago reducían a velocidade a 160 km por hora, medida que se manterá polo menos 48 horas. Mentres tanto, os trens de media distancia do Eixo Atlántico seguiron circulando, aínda que con algúns retrasos. En Ourense seguimos porque hai alerta laranxa por chuvias no noroeste da provincia e as zonas de montaña tamén no sur da provincia seguen moi pendentes do ceo na baixa limia. En localidades como Baños de Molgas, Allariz, Lobios ou Ribadavia vixían tamén de preto o caudal dos ríos que se prevé siga subindo esta noite. As intensas precipitacións deixan leiras asolagadas na limia. Mañá, ademais de chuvia, hai previsión de neve en varias zonas por riba dos 600 metros.
Vemos agora a imaxe en directo de Pontevedra. Na cidade do Lérez, o Concello pechou pabillóns deportivos e campos de fútbol. Ademais, a circulación de vehículos está prohibida en rúas como Otero, Pedrallo, Conde Bugallal ou a zona da Avenida de Vigo en dirección Tomeza, tamén a estrada interior que conecta con Salcedo pola marxe do río. En definitiva, unha serie de medidas preventivas pola presenza da borrasca Joseph o seu paso pola cidade de Pontevedra. E tamén a cidade de Vigo está en alerta, a aviso laranxa por choivas. Susana, a atención céntrase nas zonas inundables máis próximas aos ríos. Si un deses puntos onde se mantén a atención permanente aquí nos arredores deste estadio de Balaídos, a carón do río Lagares en alerta por enchentes nesta xornada, o igual que o río Ifonso. Dende o Concello manteñen alerta máxima de vixilancia na cidade en coordinación cos bombeiros e a policía. Mais alá de acumulacións puntuais de auga nalgunhas rúas, tamén se rexistraron decenas de incidencias relacionadas co vento, como caídas de postes, colectores tirados ou nalgunhas zonas desprendeuse sobre a calzada o alumeado de Nadal que aínda non se retirara. Por precaución, permanecen pechados os parques de Samil, o Castro, Castrelos ou Arriouxa. Tamén problemas no país veciño. En Figueira da Foz, en Portugal, un cargueiro quedou varado e sen goberno á saída do porto e corre o perigo de afundir. As autoridades portuguesas consideran a situación moi grave, Brais. Efectivamente, o cargueiro Aikbor da bandeira dos Países Baixos está dende esta mañá a deriva despois de bater cun banco de area que esnaquizou o Temón. O buque que saía do porto cunha carga dunha fábrica de celulosa próxima quedou, polo tanto, sen dirección e apenas consegue agora mesmo desplazarse cara atrás moi a modo cunha hélice aínda activa na proa. Recibiu indicacións para afastarse da costa e agora mesmo está a uns 7 kilómetros de terra. As autoridades portuarias advertiron de que a situación é extremadamente perigosa debido á forte axitación marítima e agora o navío agarda a asistencia dos remolcadores enviados dende aquí, dende o porto de Leixoes. Porén, non semella posible que interveñan ata mañá cando o mar acougue. Agora mesmo o porto permanece pechado debido á acumulación de area que hai nas súas augas. Imos xa con outros asuntos. Condena para os dous acusados de matar a Antonio Costa, un coñecido praceiro de Santiago, en novembro de 2024. Os dous aceptaron cumprir 11 anos e medio de cárcere nun acordo previo e desta maneira evitan o xuízo que ia comenzar hoxe. Os acusados pediron perdón por este crime que conmocionou a cidade. Mataran a vítima a golpes de madrugada cando ia a traballar. A Policía Nacional detivo o cuarto integrante da banda que asaltou e golpeou un nonaxenario na súa casa de Vigo. No mes de xullo pasado, os detidos entraran na vivenda da parroquia de Coruxo e intimidaran o home cunha arma de fogo simulada e un coitelo. Atárono a unha cadeira e agredírano ata conseguir que lles entregara 20.000 euros en efectivo e a tarxeta do banco. Un mes despois, en agosto, os axentes detiveron 3 dos implicados. Agora tamén o cuarto integrante da banda está xa en prisión. E a Policía Nacional desartellou unha das maiores organizacións de traficantes de cocaína. Galicia era un dos puntos clave da rede que caeu nesta operación na que colaboran autoridades dos Estados Unidos, Marrocos, Francia, Portugal, Colombia e Cabo Verde. A trama criminal dominaba o Atlántico e os ríos españois co uso de narcolanchas. Hai 105 detidos en Andalucía e nas Canarias. Os investigadores calculan que esta organización introduciu en Europa 57 toneladas de cocaína só no último ano. En este punto do telexornal volvemos a Vilaboa. Ali os veciños miran os ríos Toxal e Río Maior. Cal é a situación arestora, Patricia? Pois a situación complícase neste momento porque volve a chover con moita intensidade, o vento sopra moi forte, os servizos de emerxencia teñen postos os ollos en 2 puntos fundamentalmente, un é na zona de Bértola, por ali o río Toxal pasa moi preto da estrada e se sale do seu leito sería necesario cortar esa estrada. Outro punto que preocupa é esta zona na que estamos, en Santa Cristina de Cobres, moi preto do río Maior, que pasa por aquí e que lle dá nome ao colexio que está detrás de min. Pasaría o mesmo, se reborda o río, ademais nas próximas horas
coincide que a preamar podería ocupar estes terreos. Isto chega logo dun día no que Joseph deixou aquí neste concello un regueiro de incidencias que estiveron durante todo o día atendendo os servizos de emerxencia municipais, a maioría relacionadas con desbordamentos de regatos, de ríos, tamén caída de taludes, caída de árbores e cortes de estrada por embalsamento de auga nas estradas. Dicíanos que agardan o peor para estas horas da noite, que están moi atentos ao que poida pasar nestes puntos e dende o Concello xa pediron que se suspendan as clases tamén no día de mañá. Grazas, Patricia. Información de última hora desde Vilaboa. De contado, volvemos agora aos deportes e despois volvemos, insisto, actualizando de novo a situación no país. Ata agora.